Vos, de novo, tras esta argumentación, o meu equipo decidiu escoller novos puntos centrándonos nas súas ideas. Para comenzar, vamos a falar de que hai outro argumento importante, o cal non mencionamos con anterioridade. Este é un argumento de saúde. Este argumento centrámonos en que a día de hoxe os teléfonos móviles son un dispositivo co cal as persoas poden controlar a súa saúde, xa sexa con enfermidades ou incluso no sedentarismo. Os móviles, a día de hoxe, teñen a posibilidade de marcar a cantidade de pasos e distancia que recorrestes ao igual que controlar enfermidades, como son a diabetes. Os móviles pódense conectar con distintos aparellos, os cales te avisan en caso de que teñas un problema con unha enfermidade, como xa dixen, a diabetes, por exemplo. Despois, gostaríame falar do seu argumento no cal expoñen que os móviles poden crear distraccións. Realmente eu penso que a día de hoxe un rapaz con un papel en blanco e máis un bolígrafo pode crear unha obra de Picasso en caso de que estea aburrido nunha clase de historia. Isto sabémolo todos. Quen daqui non debuxou nun momento no que estaba aburrido? Penso que ninguén. Esta é outra distracción que temos presente. E que facemos para evitala? Educar en como atender. Debemos estar atentos, debemos aprender e debemos querer aprender. Se alguén... dime. Non credes tamén que o uso dos teléfonos móviles pode levar tamén ao empeoramento de diversos problemas ou enfermidades da vista, por exemplo, ao ser pantallas tan pequenas? Realmente penso que a día de hoxe os teléfonos son outra das pantallas que vemos no noso día a día. E, como xa dixen antes, non é cuestión de previros de todo, senón de educar cantas horas debemos usar e ensinar ás persoas que problemas poden ter e como evitar estes problemas. Podemos falar de cantas horas usalo como máximo, que teléfonos e que cousas ten un teléfono que nos poden danar a vista, e máis como evitar usar estes teléfonos de forma compulsiva. Isto é algo que debemos educar desde pequeno. Como vos dixestes fai un pouco, a día de hoxe as adiccións xa son un problema irreal. Están aquí a día de hoxe entre nós. Pero, acaso debemos olvidar as xeracións que veñen agora? Ainda que haxe persoas adictas ao teléfono, eu penso que debemos prever outra xeración máis. Para isto debemos empezar dende agora mesmo a implantar o teléfono na educación de forma máis seria. E non estou falando só de deixar que se entre a clase, pois isto non axudaría en nada. Estou falando de que o teléfono móvil debería ser unha ferramenta máis, a cal podamos usar a parte dun ordenador. Se nós debemos facer un traballo na escola, para mí o teléfono móvil debería ser unha ferramenta importante. Vale, despois desto, gostaríame... Dime. Antes mencionaches que se debería de educar a como os nenos deben atender e concentrarse na clase, pero a tecnoloxía e os móviles, sobre todo, dificultan moito esa concentración. O sea, estarías como... Eso día de hoxe é unha realidade, e os teléfonos é real que son unha distracción para as persoas. Pero non debe ser así, porque como vos mencionastes, hai ordenadores, e cada día estes ordenadores son un menor problema. Cada estes ordenadores se implantaron, había os mesmos problemas con un teléfono móvil. As persoas distraíanse, estaban xogando con el, e facían un uso indebido deste. Cousas que a día de hoxe ainda pasan. Pero foi avanzando e creando as aplicacións para controlalos, como dixestes vos, e as persoas cada vez usan máis para o que se debe, que é aprender e educar. Despois, gostaríame, por último, falar de como, na vosa exposición inicial, falaste dunha peor socialización. Non estou para nada de acordo. Eu e os meus compañeiros, moitos de aquí presentes, usamos o teléfono para xogar entre nós e sociabilizar. E ninguén di que tendo o teléfono non podamos xogar ao fútbol, correr, facer carreiras ou calquera outra cousa. Tan só di que temos outra alternativa para estar con nosos amigos e compañeiros. Podemos usar mal, pero eu tamén podo coller unha pelota e xogar a tirala contra unha parede. E aí tampouco estaréis socializando. Entonces, o problema non é a ferramenta que temos, é o uso que lle queremos dar. Moitas gracias.